É posible que estes días atoparan folletos como este nos seus vehículos. Se foi o caso, saberán que hoxe o Instituto Valle Inclán acolleu unha charla da doutora María Pellise, experta internacional en cancro colorrectal. Que al final es el cáncer más frecuente que hay en España actualmente, ¿no? Y uno de los que acaba matando a más gente por la cantidad de gente a la que afecta. No deja de ser el intestino grueso una zona donde se acumula todos los detritus de la digestión y ahí hay muchos procesos que ya se han hecho de oxidación, de que se queda lo tóxico y hacen que las células de ahí, que tienen muchísimo recambio, pues esas células acaben alteradas por estos tóxicos y pierdan su orden normal de nacer y morir, y seguramente nacen más de la cuenta y de una forma más independiente, ¿no? No ano 2023 detectáronse en Galicia máis de 2.700 casos de cancro de colon, pero en moitos casos a enfermidade pode previrse. Na charla desta tarde, A túa vida, os teus hábitos, a túa decisión, como previr o cancro de colon, a doutora Pellisé ofreceu algunhas claves. Una de las maneras es haciendo una dieta sana, que eso consiste en tomar fruta, verdura y fibra y evitar las carnes procesadas. También evitar, pues, la obesidad y el sedentarismo. Hacer un poco de ejercicio también va bien. El alcohol y el tabaco, pues evidentemente también hay que evitarlos. Tamén temos ferramentas para detectar o cancro de colon canto antes. En Galicia funciona dende o 2013 o cribado desta enfermidade. Unha proba sinxela que busca sangue oculto nas feces, dirixida a persoas de entre 50 e 74 anos. Un test que se poden facer na casa. Un kit muy pequeñito que lo pones en una caca y lo llevas a analizar y ahí te dice si es positivo, que te vale la pena hacerte una colonoscopia. Y haciendo esa colonoscopia, que te la van haciendo durmiendo y todo, pues te van a quitar los pólipos y así evitarán que puedas tener un cáncer, o si por mala suerte tienes un cáncer, lo van a detectar en una fase muy inicial que podrás curarte. Dende a súa entrada en funcionamento, o cribado serviu para detectar máis de 2.900 cancros en toda Galicia. A maioría deles en estadios iniciais e, polo tanto, cun prognóstico moi optimista. Una de las gracias del cribado es que el 40% de esos cánceres que acabas de decir son un estadio 1. Un estadio 1 es que es un pólipo con un poquito de cáncer y quitando el pólipo muchas veces ya lo curas. Y el pronóstico, la probabilidad de que te salves de ese cáncer es casi del 100%, es del 95-98%. O sea que es tener un cáncer, pero nada que ver con lo que uno cuando te dicen tienes un cáncer te vas a imaginar. Pero a pesar destes datos, a participación nos cribados mantense por debaixo do 50%, polo que é preciso facer pedagoxía coa cidadanía. Como el intestino del grueso y la caca es algo sucio y hay un poco de tabú social y toda la vida la ha habido, pues es un cáncer que a veces la gente prefiere no mirarlo, ¿no? Y mucho tiempo ha habido miedo a la bolsa, que es todo lo contrario como os estoy diciendo, la mayoría de los cánceres los vamos a encontrar en un estadio muy, muy inicial, que los vamos a curar hasta con endoscopia solamente. Las pocas veces que haga falta cirugía también se van a curar luego va a ser una cirugía que se va a hacer por laparoscopia, que se van a recuperar, que no van a llevar bolsa. Ademais desta charla pro público xeral, a doutora Pellise ofrecerá mañá unha clase maxistral dirixida aos profesionais. Desta volta sobre a endoscopia avanzada. La tecnología ha mejorado muchísimo y cada vez más se va hacia tratamientos mínimamente invasivos. Es la verdad que es muy satisfactorio porque te permite poder quitar tumores en gente que llega de su casa, se quita el tumor y se va para su casa, ¿no? Sin ingresos, sin agujeros, con una recuperación inmediata. O paso de Pellise por Pontevedra enmárcase no ciclo de conferencias Pontevedra quen pasa, seis expertos en saúde, 6 meses, organizado polo Servizo do Aparello Dixestivo da Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés.